todos e a todas, eu son Fidel, parte do equipo de traballadoras e traballadores das bibliotecas de Arteixo. Estamos hoxe aquí para celebrar algo especial: a palabra, a creatividade, a literatura galega a través de unha das súas mulleres máis grandes, Rosalía de Castro. Este, como ben podedes saber, é un acto máis dos que se celebra en toda Galicia para festexar o día de Rosalía, o día do seu nacemento. Rosalía non só deixou versos inesquecibles, senón tamén un legado que nos segue a inspirar. O poder dos seus versos vímolo ao longo desta semana nos poemos escollidos pola biblioteca e que compartimos a través das nosas redes sociais e nos paneis expostos na Biblioteca Central e, por suposto, na bibliografía que temos nos nosos estantes. Estantes das bibliotecas, lugares de encontro do noso concello que custodiamos e prestamos José Luis, o director, José Antonio, que tamén participará no acto, eu mesmo, na Biblioteca Central, e o resto dos nosos compañeiros e compañeira das bibliotecas de Meicendo, Seiro, o Froxel e Pastoriza, Rosa, Eusebio, Juan e David. O número de participantes desta iniciativa, deste certame, que ven de introducir tamén a narración como modo de participación, foi espectacular este ano. Recibimos un total de 36 traballos, e entre todos eles foron 12 os seleccionados para ser recitados hoxe aquí. Tan importantes son os que estades aquí, rapazada, como os que quedaron fora. Pero vaya, había que facer unha escolla que non podemos votar aquí todo o día. Non houve máis remedio. Por suposto, este evento foi posible pola implicación dos centros educativos, tanto Ponte dos Brozos de Arteixo como Galán, a parroquia do Seiro. Temos connosco e presento ao xurado que asumiu e asume agora a tarefa de escoller entre tantas creacións. Marisa Irimia e persoas participantes do Club de Lectura da Biblioteca Central de Arteixo, Lili Castro e Mario Isasi. Agora, xa vos contará José Luis Alonso, director da Rede de Bibliotecas de Arteixo, como vai a ser a dinámica do acto. E tamén contará que nos axudará a facer máis amena, máis levadeira á espera da decisión final. Pero antes, quedades coa intervención da Concelleira de Cultura e Xuventude, María Dubra López, da que depende a nosa Rede de Bibliotecas Municipal e que está acompañada por Fina Tás, Concelleira de Maiores. Grazas por estar aquí. Bueno, aquí, buenos días a todos e a todas. Estamos todos nerviosos. Fidel falaba así. Os nenos e as nenas están nerviosas. Eu tamén, A mí falar así en público tamén me dá así un poquinho de cousa por aquí. Por iso traio escrito como os vosos poemas, vale? Bueno, nada, saludarvos, bons días a todos e a todas. Gracias por estar aquí hoxe, disfrutando da poesía de Arteixo, dun xeito moi especial, celebrando o Día de Rosalía, a nosa gran poeta, símbolo da nosa lingua e da nosa cultura. Non hai mellor forma de homenexeala que escoitando as voces das novas xeracións. Hoxe traen os seus versos cheos de creatividade e de emoción. Parabéns a todos os participantes por compartir connosco os vosos poemas. Cada un de vós puxo unha parte de si mesmo en cada palabra, e iso xa é un gran logro. E, por suposto, unha noraboa especial aos gañadores e ás gañadoras. Quero agradecer tamén o traballo a estas fantásticas mestras casi todas, creo, non? Aí as mulleres ao poder. Por axudar os nenos, a rapazada a escribir e a participar. Sen o voso apoio e ilusión, este certame xa non sería posible. Unha mención especial ás bibliotecas do Concello, pola súa fantástica organización nestes eventos e sempre promovendo a literatura e a nosa lingua. E, por suposto, grazas á narradora Ángeles Goas, gracias por vir, por acompañarnos e compartir connosco a súa arte. Non sei se vistes esas tarxetiñas que estaban nas sillas, están feitas por ela, a poesía, moi bonita, en acuarela e tinta. Bueno, este certamen non remata aquí. Queremos que continue e medre nos vindeiros anos. Aí as profesoras tedes que estar aí on fire, como dixo eu. Nada, animamos a todos os rapaces e rapazas a seguir escribindo, participando e facendo que a poesía siga sendo parte da nosa cultura. Porque a mellor homenaxe que podemos facer a Rosalía é manter viva a nosa lingua e a nosa creatividade. Moitas gracias a todos. Voulle dar paso a José Luis, que xa vos vai explicar como vamos a ir facendo e todo. Xa aí el controla máis que min. Moitas grazas. Hola, bo día. Ahora chega o momento do concurso en sí. Aos rapaces e rapazas que van a formar parte destas da lectura dos seus traballos, vou dar un consello, que veñan, vai chamar José Antonio, un por un, unha por unha, e que veñan tranquilos.
vide aquí, claro, imaginaros, ides ler delante de xente, con tranquilidade, pensade que sodes vos que ledes para vos mismos, porque esa parte que temos ahora de lectura tamén é importante para o premio. O premio, os finalistas, agora sodes finalistas, pero despois de ler aquí, podes ser primeiro premio, segundo premio, terceiro ou finalista. Para este caso, despois de que xa pasen as 12 persoas participantes, logo, na espera, pois temos aquí, como decía a concelleira, Ángeles Boas, que nos fixe esta bonita estampa, que vai explicaros tamén de paso como a fixo e por qué, e como quedan incluso as cores e as manchas, que nos explicaba aquí a nosotros. Bueno, durante ese tempo, o xurado vai decidir os premios, primeiro, segundo, terceiro e finalista, e incluso o remate final, que sería o premio principal. Non sei se me olvida algo, pois creo que non, nada. Bueno, sí, este ano, efectivamente, os premios van a ser de xeito diferente. O que é finalista, segundo premio, van a levar un lote de libros que temos aquí, e hai unha diferencia importante con respecto a outros anos. Os segundos premios e terceiros premios van a ser como un diploma, levarán con un cheque regalo de libros, para a compra de libros. Entonces, ten en conta isto, podemos repetirlo despois, pero ides ter unha semana para pedir eses libros na biblioteca. É dicir, os títulos que queredes. A xente que gane, que teña o segundo ou terceiro premio, vai pola biblioteca, explica, di a cantidade e nos di o título. Tedes unha semana, a semana que ven. Logo nos pedimos os libros e os entregamos. Esa vai ser a diferencia. E nada, sin máis, empezamos a... José Antonio empeza a chamar, xa te digo, tranquilidade, leede con calma. Hola, bons días. O recitado vai ser na mesma orde de despois de entrega dos premios, vale? Empezaremos co nivel de cuarto de primaria, quinto e sexto, vale? A orden despois dos nomes non ten ninguna prelación no sentido, vale? Iso despois quen elixe, quen dá a puntuación é o xurado ao final. Entonces, que pase xa a recitar Iago Trillo Fernández. A miña gaita... vale. A miña gaita que mal soaba, aos meus pais desesperaba, con cariño eu a tocaba e a nosa gata se asustaba. Custábame moito inflala e cando se rompía reparala. Non paraba quedo mentras a tocaba. Miña nai sempre me animaba. Ao tocala as pernas se me cansaban. Era como se bailaran. Cando conseguín tocala, de ledicia estoupaba, porque de cativo me desanimaba. Sempre que a inflaba, me fatigaba. Nos concertos non me asustaba, coa miña gaita que abrazaba. Chamamos a Flavia, de cuarto. Rosalía de Castro. Rosalía se despertó en un mundo diferente. El aire olía a metal y humo, el cielo estaba cubierto de nubes, pájaros de hierro y la gente vestía ropa ajustada y llevaban cajas brillantes en sus manos. Rosalía se sentía asustada y perdida, pero hasta que descubrió que ella era una artista y escritora muy buena y decidió hacer poemas, historias y muchas cosas más. Ella viajó a todas partes del mundo hasta que Rosalía sufrió un accidente en un avión yendo a Nueva York. La gente sufrió su pérdida, pero las personas no pararon de ver y compartir sus historias y poemas. Rosalía siempre estará en el corazón de las personas gallegas. O seguinte, Iago.
Rosalía foi a primeira escritora galega en mostrar un conto en galego. Naceu o 24 de febreiro de 1837. Durante os seus primeiros anos foi cuidada por unha sirventa, ata que cumplir os 5 anos se foi. Marchou á localidade de Padrón coa súa nai. Os 48 anos e 15 de xulio de 1885, Rosalía falleceu de cancro na súa casa de Padrón. Noa Mouzo. Rosalía de Castro. Rosalía de Castro naciu en Galicia en febreiro de 1837. O seu nome completo é María Rosalía Rita de Castro. A pobre falleceu en 22 de xulio de 1875, con 48 anos. Falleceu de cáncer uterino. O seu cor preferido é o roxo. O poema máis famoso é A negra sombra. Vou vos escribir o poema. Cando penso que te fuches, negra sombra que me asombras. O pé dos meus cabezales tornas facéndome moza. Cando imagino que ida no mesmo sol que te amostras, e eres a estrela que brila, e eres o vento que azoa. Si cantas, esti que cantas. Se choran, esti que choras. E es o marmorio dorio, e esa noite, e es aurora. En todo estás ti, es todo para mí, y en mí mesmas moras, ni me abandonarás nunca. Sombra que sombras. Bueno, pasamos ahora ao nivel de quinto de primaria. Ben Paula Camaño a recitar. Dor, a beleza que vin en ti deixoume prendada. Poderíache decir que me tes namorada. A terra do meu avó chegoume ao corazón. Na ponte do porto encontrase Dor, que é unha aldea con moito esplendor. Se polo monte camiñas chegarás ao bico da ría, onde a paisaxe é unha maravilla. Dor, eu fagoche esta homenaxe por todo o que me ensinaches. Facendo poesía mostro a miña alegría. Seguinte, Paula García. Rosalía de Castro, una mujer adelantada a su tiempo. Rosalía de Castro fue una poetisa y escritora gallega. Nació el 23 de febrero de 1837 en Santiago de Compostela y falleció en Padrón el 15 de julio de 1885. A los 48 años de edad a causa de un cáncer. Se casó en 1858 con el historiador Manuel Murguía, que le ayuda a entrar en el ambiente literario de la carrera de Murguía. Lleva el matrimonio a continuos cambios de residencia: Santiago, Madrid, La Coruña, Padrón y Simancas, provincia de Valladolid. Tuvieron 7 hijos. Fue una de las figuras literarias esenciales del Resurgimiento. En castellano, Resurgimiento. Fue la etapa cultural de la historia de Galicia, que se desarrolló a lo largo del siglo XIX y tuvo como característica principal la recuperación de la lengua gallega como la lengua culta, tras el periodo del ostracismo que se conoce como séculos oscuros. Este movimiento tuvo otras figuras destacadas como Valentín Lamas Carvajal, Manuel Curros Enríquez y Eduardo Pondal. Rosalía de Castro sobresalió en la poesía, a través de sus obras clave, Cantares gallegos, Follas novas y En las orillas del Sar. Otras obras importantes fueron Obras, Negra sombra, Adiós ríos, adiós montes y La hija del mar.
También escribió en lengua castellana. Actualmente la Casa de Rosalía en Padrón es la sede de la Fundación de Rosalía de Castro, que se dedica a fomentar el conocimiento y la conservación de la memoria de Rosalía, la promoción del estudio y de la vida a la obra de Rosalía y de Galicia, de su tiempo, conservar el conjunto de la Casa Museo de Rosalía e incrementar su patrimonio, muebles, pertenencias, recuerdos personales de Rosalía, etc. Lo que a mí me gusta de Rosalía de Castro es que fue una poetisa y novelista gallega. Denunció injusticias como la exclusión de las mujeres y contribuyó con su trabajo al renacer de la lengua gallega. En un tiempo en el que el castellano era la lengua predominante en la cultura y de la sociedad. A seguinte nena en recitar vai ser Kira. Bueno, facemos aquí unha apreciación. Kira vai recitar a súa obra que se titula Miña Avoa e tamén representa a Paula Camaño, que hoxe non puido acudir. Entón, bueno, ben representada esta, vale? Miña avoa, non me sae do pensamento, as tardes de lecer apartando do vento. A Callón me levabas, a ollar o mar desde a fiestra. Batían as ondas na area, vendo subir a marea. Enseñaches mo que sei, e faltoume tempo para aprender. Levoume unha estrela, que sei calé ollando para ela. Ainda que me mires dende o ceo, o meu corazón do teu amor está cheo. Aprender a ser forte, e ir sempre cara ao norte. Desprendo ledicia e dulzura, ollando como brila sacaron da lúa. Miña avoa querida, serea fuxida, levoute unha tarde, foi a túa partida. Estou escribindo estes versos e saime unha vaga, pero feliz estou de que me deixaras ben ensinada. Perdón. Parece que xa repito. Xa igual. Chamamos a Daniela Pascual, vale? El mar es un enigma, un mundo desconocido, un lugar donde la vida fluye en un constante latido. Sus olas son la música que arrulla a los marineros, su brisa es el abrazo que acoge a los viajeros. El mar es un misterio, un enigma sin resolver, un lugar donde el tiempo parece detenerse. Y aunque el mar es grande, en él nos podemos encontrar y en sus aguas podemos hallar la paz que buscamos sin cesar. Pasamos a sexto, Laura Fernández. Pensar. No puedo parar de pensar. Lo voy a lograr, no puedo fallar. No soy normal, lo haré fatal. Lo voy a intentar, no lo puedo evitar. Debo parar de pensar. Voy a enloquecer, ya no sé qué hacer. Debo insistir o me van a hundir. Sé que resistiré, lo conseguiré. Pero ¿y si fallo? Mejor batallo. Me voy a destruir, mejor lo dejo fluir. Asia Blanco. Tiempos difíciles, dedicado a esa gente de Valencia. Tiempos difíciles pasaron, pero algunos lo lograron. Cuando el tiempo no cede se porta mal, cuando el tiempo no cede te deja arrastrar. En la vida pasan cosas inesperadas, en la vida pasan cosas que nos atrapan. La naturaleza se enfureció y el agua todo se lo llevó. El barro lo pintó todo de marrón, pero una luz en el cielo se abrió y al mirarla la gente se unió, bombeando al ritmo de un solo corazón.
Jimena Mira. As emocións. A felicidade é sorrir, estar ledo e bailar, comer azucre e vivir, ir de festa e disfrutar. A tristeza é chorar, todas as noites sen parar, acordándome de ti ata que chego o meu fin. O medo é escuro, como a noite de soidade, frío como a xiada e negro como o carbón. O amor é a esencia da vida, non hai vida sen amor. Quixera ser borboreta para entrar no teu corazón. A envexa é ruín, ruidosa como os grilos, nun xardín floreado de almas inseguras. Bueno, este é o último, vale? E recita Emma Antelo. Galicia querida, Galicia, onde eu nacín, Galicia, eu criei-me aquí, Galicia, onde morrín, ninguén sácame daqui. Galicia querida, ti que eres a miña vida, Galicia bendita, onde ti eres a miña casiña. Rosalía de Castro, a miña favorita, como se fose un gran astro, o algo domina. Bueno, despois de todos estes traballos, ven Ángeles Boas, que o xurado retírase a deliberar para dar os premios. Primeiro, segundo, terceiro, en cada un, e o premio final. Pois, Ángeles. Teño un micro. O que pasa é que antes desto quería ver se se me escoita ben así. Escoitase ben sen micro? Vale, pois casi prefiro, vale? Se me escoitades ben, casi prefiro así. O primeiro que teño que decir é grazas, porque me emocionei escoitándovos ler as vosas creacións. Grazas. Porque dá moito gusto ver a esta xente nova escribindo cousas tan bonitas e algunhas con tanto sentimento. Emocióname. Ata me acordei de cando eu era pequena, que tamén me gustaba escribir así cousiñas. Non sei se coñecestes, non sei agora como ven o algodón, pero cando eu era pequena viña así como envolto nun papel azul. Viña así moito papel azul e eu acórdome que me gustaba moito coller ese papel azul e ir escribindo nele. Eu tamén escribía poesías neses papeles. E despois, como se foran así pergaminos, acabo así. E dixen, ai, mima, que emoción. Así que grazas, eso é o primeiro. E o segundo, bueno, decirvos que tedes aí nas vosas sillas a miña Rosalía. Esta Rosalía dibuxeina con acuarela e tinta no 2020, no confinamento. Eu no confinamento fixen moitos dibuxos con palabras, eran case todos con acuarela e tinta, e o que facía era escribir. Como eu son contadora de contos, en todos os meus dibuxos hai contos. Hai contos, anécdotas, secretos, que pasa que son moi difíciles de ver, porque todo isto que tedes aquí abaixo é texto. Bueno, neste caso fixeno con textos de Rosalía. Non vos quero dicir que non metera por aí algunha cousica miña ou algunha... Pero é todo o contexto de Rosalía. Puxenlle o pelo azul porque eu sabía que para Rosalía o mar era moi importante. Xa sabedes que un tempiño antes de marchar, sabedes que Rosalía marchou ao mar. Algúnha de vos penso que o dixo, non? Non sei se se dixo aquí. Como últimamente se fala tanto de Rosalía, pois puxenlle o pelo así azul polo mar. Ela quixo ir ver o mar cando sabía que xa se iba a marchar, e un pouquiño antes de marchar pediulles á súa familia que abrisen a ventá para ver o mar, non? E eu sempre digo que ela marchou, o sea, nese momento saiu pola ventá e marchou ao mar. E eu creo que dende ese día nunca o noso mar galego volveu ser o mesmo. Porque contan, hai quen conta, que se nos paramos a escoitar o zoar das ondas, nos ven algún
algún poema desta Rosalía, falando de cousas de Galicia, das súas xentes, pero sobre todo falando de liberdade. Como falaba en Lieders, ese primeiro manifesto feminista que foi publicado na nosa terra, onde dicía: libre é o meu corazón, libre a miña alma e libre o meu pensamento. Ai, eu son unha namorada de Rosalía tamén. Pero, bueno, non viña eu a falar de Rosalía, porque seguro que vos falaron tanto de Rosalía esta semana no cole, ou non? Veña Rosalía, veña Rosalía. Pero é un gustazo ir falar dela, ou non? Sí. Bueno, dice aí por aí, bueno, veña, xa un pouco sí, pero tanto. Eu veño contarvos un conto, vale? Mentras o xurado está aí decidindo, que sei que o vai ter moi difícil, veño contarvos un conto. E este é un conto que me contaban a min cando era pequena, que non sei se vos contan contos aínda hoxe, eu confío que sí, pero cando eu era pequena, pois tiña algún contador de contos pola miña casa. A miña avoa, a miña tía Orosia, a miña tía Vitorina, que eran todas tías aboas. E as tías aboas e as aboas eran así como máis contadoras, aínda que eu tiña un pai que tamén era contador de contos. Porque ali onde iba, sempre botaba un conto e todo o mundo ría moito con el. Pero esta historia contouma a miña tía Vitorina. E é a historia de dous nenos que vivían coa súa nai nunha casa ali a carón dun monte cerca de Lugo. E chamábanse Andrés e María. E o Andrés era grande, era maior que María, era o irmán maior. E María era pequena, era pequeniña. E todo o mundo lle dicía María pequeniña. E a María non lle gustaba nada que lle dixeran María pequeniña, porque ela sentíase máis grande. E cando lle dicían, a ver, María pequeniña, ven aquí, pequeniña, ven aquí, le dicían, pero non me chames pequeniña, pero era tan bonitiña e tan pequeniña que todos lle chamaban así. Entón ela desenvolveu na súa cabeza unha forma de contrarrestar eso que lle decían de pequeniña para ela seguir sentíndose grande. Entón ela o que facía era, non dicía nada, pero ela cantaba mentalmente, cantaba: grande, grande, eu son xigante, pequeno, pequeniño, é o meu nariciño. Cousas dela, cousas dela, pero ela cantaba mentalmente. Non andaba cantando isto por aí, por decía, ainda así me escoitan cantar isto, han de rir de min, pero eu non. Entón mentalmente sabedes como é, non? É así como... Entón, sempre que ela estaba e escoitaba eso de ai, que pequeniña, que bonitiña que é, ela facía... Mirade, un día, o seu irmán, o Andrés, bueno, porque o Andrés deixaban ir a todos os lados, deixaban ir á feira a vender queixos, deixaban sair, deixaban ir ao monte coas ovellas, e un día marchou ao monte coas ovellas. E ao pouco tempo volveu. Vou poñer isto aquí, porque senón, perdonádeme, pero que é así, poñome aquí. Despois coloco outra vez, vale? E foi o monte coas ovellas e volveu enseguida. E a súa nai dixo, pero Andrés, e non traes as ovellas? Pero que pasou? E o Andrés dixo, ai, mamá, mamá. Ai, mamá, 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 mamá. Ai, mamá, pero como que ai, mamá? Andrés, a ver, contame que... Ai, mamá, mamá, mamá. Pero que pasa, Andrés? Ai, mamá, mamá. Que cando cheguei ao monte, vin que había un xigante, mamá. Un xigante. E mira, nada máis verme, agarrou un croio do camiño, apertou-no coa man, mamá, e mentras o apertaba, aquel croio desfacíase, transformábase en area e caeu-lhe todo no chan, mamá, feito area, e mentras eso dicíame, se te achegas a min, fagoche así. Ai, mamá, e collín tanto medo, mamá, que veño sin ovellas e dixo a nai, ai, mi madriña, que imos facer agora? Porque aquela pequena familia, con aquela mamá e aqueles dous rapaces, aquela rapaz e aquel rapaz, vivían, pois o que lle daban as ovellas e de outras cousiñas que tiñan por ali, pois o que sei. Entón a nai quedou como moi preocupada e estaba aí pensando, pero María pequeniña que estaba ali, dixo, mamá, deixa ir a mí buscar as ovellas, por favor. Pero María, que ti és pequeniña, como vas ir ti, miña pequeniña, ti non podes ir, María?
Mamá, por favor, déixame ir, que eu sei que podo traer as ovellas. Deixa, María, que tú és pequeniña, que non podes ir. Entón María usou unha técnica que aínda usan os nenos e as nenas de hoxe para conseguir que os seus papás e mamás lles deixen fazer algo, que é porfi, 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 porfi. Aquí tamén pasa, porfi, porfi, porfi. E súa nai, por non escoitala, dixolle, bueno, María, vale, vai. Nese momento, a súa nai deuse conta de que lle acababa de dar un permiso á súa filla que realmente non lle quería dar. Pero, desde que unha di vai, xa non pode volver atrás. E María dixo, bueno, pois mira, mamá, quero que me deixes, quero que me prestes unha pouca manteiga, que a vou envolver aí con papel de periódico. E María colleu a manteiga, envolveu-na con papel de xornal, meteu-na nun bolsiño pequeno que tiña, e foi monte arriba para toparse co xigante. E subindo, viu que o xigante era grande. Era moi grande. Era moi grande. E María tivo un pouco de medo. E cando María se chegou ao xigante, aquel mirou pa ela e dixolle, mentras collía un croio do camiño, dixo, se te achegas a min, fágoche así. E desfixo o croio e caeu feito area no chan. E María mirou pa ele e fixo como a quen que collía un pedrolo no camiño, pero abriu o bolsiño, colleu a manteiga que levaba no xornal, volveuse levantar despacio, mirou po xigante coa manteiga na man e dixolle, ti, se te chegas a min, fágoche así. A ver, toda a manteiga se lle desfixo a María entre os dedos e o xigante quedou mirando pa ela cos ollos abertos como a pratos e díxolle, pero ti quen és? E por que és tan forte? E dixo ela, eu son María pequeniña. Pois María pequeniña, eu son o xigante. Se queres traballar para min, contrátote. Eiche pagar 500 euros cada día, pero tesme que gañar en todo, senón, mátote. Bueno, 500 euros o equivalente, vale, para que entendades hoxe, porque naquele tempo non iba desta moneda, pero é para que entendades ben, vale. Pero a María pareceulle unha cantidade bastante aceptable como para arriscar. Eu non sei se sabía moi ben onde se metía ou non, pero dixo, pois vale, pero tesme que baixar estas ovellas a miña nai. E dixo o xigante, vale, pero tamén quero que sepas que mañá imos vir aquí e ves este penedo? E dixo, vexo. Pois mañá imos vir aquí e imos lle dar un golpe co puño. E o que lle faga o burato máis grande, gaña. E acórdate ben do que che vou dicir. Porque como non me gañes, mátote. Dixo María, vale. E María colleu as ovellas, baixou á casa da súa nai. E súa nai, cando viu chegar as ovellas, tamén quedou mi mal. María, por traes as ovellas? Traigo, mamá, traigo. Necesito que me prestes un cincel e un martelo. Pero como con cincel e un martelo? Pasa pa casa. No, mamá, que teño que volver co xigante, que vou traballar pa él. Pero como que vas traballar? Que sí, mamá, que sí. Bueno, súa nai volveu ceder outra vez, como ceden todas as nais. Ou non? Pois deu-lle o cincel e o martelo e María volveu subir para a casa do xigante. Bueno, explicoulle que acababa de conseguir un traballo moi bo. E a súa nai, en fin. Entón, foi para a casa do xigante, pasou o día inteiro e foron dormir. E María comprobou, mantivose desperta e comprobou que o xigante estaba ben dormido. Empezou,
Señor xigante, está dormido. Señor xigante, está dormido. E xa de terceiras berrou tanto que desme que axudar, porque eu non vou poder. Dixo, señor xigante, a ver, está dormido. E o xigante nin escutou. María colleu o cincelo, o martelo e aquel bolsico pequeno onde levaba aquel periódico, aquel xornal que lle quedaba da manteiga, e foi co seu cincelo e co seu martelo petar na pedra. Fixo un burato tan grande que lle entraba o puño ata o pulso e o brazo ata o cóbado. Traballou de caralla, que non pensedes que é tan doado, E unha vez que acabou, colleu aquel papel do xornal e tapou o burato para que non se notase nada e volveu dormir. Esa noite dormiu pouco. Pero o día seguinte pola mañá, cando o xigante lle dixo María, estás preparada para o reto que che marquei hoxe? E dixo, estou. E alá foron os dous, a carón do Penedo, e dixo o xigante, quen empeza, ti ou eu? E dixo, se me deixa empezar a mí. E María apertou o puño e apuntou o periódico e deu un golpe aí, ras! E meteu o puño ata o pulso e o brazo ata o cóbado. E ao xigante puxéronse os ollos como a pratos. Quedou mirando para mí e dixo, pero ti quen és? E por que és tan forte? E dixo, eu son María Pequena. E o xigante dixo, bueno, pois vou eu a ver. E o xigante apertou o puño con toda canta forza tiña, deulle un golpe ao Penedo, pero só foi capaz de enterrar o puño ata o pulso e rompeu 3 dedos. E volveron para casa e dixolle, mañá, acorda esta zona de carballeira que había ali, vamos ver quen é capaz de tirar máis carballos dun só golpe. E dixo María, vale. E pasou o día, e chegou a noite, e o xigante foi dormir e María comprobou. Señor xigante, está dormido? Señor xigante, está dormido? E despois, por terceira vez, a ver, botar en un cabo. Señor xigante, está dormido? O xigante roncaba plácidamente, así que María colleu o cincelo, o martelo, baixou a casa de súa nai e devolveu-llo. E dixo, ai, mamaíña, se non prestases unha serra. Pero para que queres unha serra? Ti préstame unha serra. Pero para que queres? Eu ben sei para que, préstame unha serra. E prestoulle a serra, e María subiu coa serra, foi á carballeira, e empezou a serrar. Ris, ras. Que feito así parece moi fácil, pero non o é. Traballou toda a noite, serrou 7 carballos. Pero non os serrou de todo, deixounos así presos pola casca, para que non caese. E foi acabar a noite co xigante, e ali dormiu as poucas horas que lle quedaban de sono, e ao día seguinte pola mañá o xigante despertou, María, estás preparada para o reto de hoxe? Dixo, estou. E chegaron á carballeira, e a na carballeira o xigante tamén lle preguntou, quen empeza, ti ou eu? E dixo, ai, se me deixa empezar a mí, empezo eu. E colleu María, apertou o puño, e deulle un golpe ao primeiro carballo. Ras! E ese primeiro carballo tirou o segundo, e o segundo o terceiro o cuarto o quinto o sexto, e o sexto o sétimo. Así que María dun só golpe tirou 7 carballos, e o xigante mirou para ela cos ollos abertos como a pratos. E dixo, pero ti quen és? E por que és tan forte? E dixo ela, eu son María Pequeniña. E despois o xigante apertou tamén o puño que o tiña dolorido polos 3 dedos que rompera o día anterior e golpeou un carballo e deulle con tanta forza que o tirou, ese tirou outro e ese outro máis, e só conseguiu 3. Xa iba o xigante un pouco así, de mal humor. Chegou con ela para a casa e dixo, María, mañá imos ver quen come máis cuncas de arroz con leite. E dixo María, vale. E esa noite, cando o xigante adormeceu, María volveu comprobar.
Señor Xigante, está dormido? Señor Xigante, está dormido? Señor Xigante, está dormido? O xigante dormía, que non había que no despertara. E María colleu, que tiña a serra escondida, colleu na baixoulle a súa nai e dixolle: mamá, non tiñas por aí un fol dun boi? E dixolle: teño, pa que o queres? Ti deixame a mí. E María colleu un fol, bueno, que é como unha bolsa, que María colleu e meteu ese fol debaixo do seu vestido, meteu aí ben metidiño, e foi dormir á casa do xigante. Esa noite dormiu máis horas, porque non traballou nada, só meteu o fol. E ao día seguinte pola mañá dixo o xigante: María, estás preparada para o reto de hoxe? E dixo: estou. Pois imos empezar. Empezaron a comer, veña cuncas de arroz con leite, veña cuncas de arroz con leite, veña cuncas e cuncas. María, cando levaba 7, xa non podía máis. 7. Vos imaginades 7 cuncas de arroz con leite aquí metidas? Bueno, aquí ainda cabe. Pero mi madriña, pero o xigante levaba máis. Cando María levaba 7, o xigante levaba 20. E dixo mi madriña. Entón María empezou a coller e meter pófol, facer como a quen que comía e meter pófol. Veña meter, veña meter, veña meter, veña meter. O xigante, 27. María, 35. E o xigante mirando. Enfadouse tanto, tiña un aborrecemento tal, que lle dixo: mira, María, non imos esperar a mañá para facer outra proba, imos a facer agora mesmo, ves este prado que hai aquí? Velo ben. Dixo María: vexo. Velo ben, seguro? Vexo. Pois imos correr alrededor dele, imos lle dar 10 voltas. O primeiro que lle dé as 10 voltas gaña. E como non me gañes, mátote. Dixo María: va. E o xigante máis María empezaron a correr alrededor daquele campo. E corrían, pero cando María aínda non acabara a primeira volta, o xigante xa dera 3. E María estaba preocupada. E cando un está preocupado, que ten que facer? Mirar ao redor a ver que posibilidades ten, non? E María viu que había unha muller cortando erva con fouciño. Chas, chas, chas. E María correu xunto dele e dixo: señora, por favor, non me poderá deixar ese fouciño? E dixo: sí, mulleriña, pero pa que o queres? Deixime a min, por favor. E colleu María e con fouciño cortou o fol e caeulle todas as cuncas de arroz con leite que comera maiores. E así corría moito máis lixeira. E botouse a correr e o xigante viu que corría máis rápido, que corría máis rápido, que corría máis rápido, que non quixo ser menos que María. E colleu e foi xunto da muller. E dixo: señora, deixeme ese fouciño. Sí, señor, tome. E colleu o xigante co fouciño, cortou a barriga e morreu. E así foi como María, pequeniña, venceu aquel xigante. E contan que dende ese día nunca máis María pequeniña na súa contorna foi coñecida como María Pequeniña, porque pasou de ser María Pequeniña a ser coñecida e recoñecida por todo o mundo como María a Grande, a que venceu a un xigante. Moitas grazas. Vos, bueno, claro, vos xa sabedes que Rosalía, o nacemento de Rosalía foi un secreto, verdad? Sábelo contaron no cole? Non vos contaron no cole que o nacemento de Rosalía foi un secreto? Foi un secreto total. Non querían que se soubese quen eran os papás de Rosalía. O que pasou é que, bueno, súa nai, cando a viu, dixo: que secreto, din que papas fritas. Que secreto, esta é a miña filla e punto redondo. E aí foi cando a colleu, e cando a coidou. Quixo que se preparase moi ben. Mirade, Rosalía estudiou francés, debuxo, música,
dáselle ben case todo, Podedelo creer, que se lle daba ben. Coñecedes algunha persoa por aí polo mundo que se lle dea ben case todo? Non me extraña nada que puxeran o seu retrato nun avión. Ben o merece, verdad? Sabíades que ten o seu retrato nun avión, Rosalía? E tamén sabíades que o seu retrato está... Bueno, estaba, porque agora xa non circulan eses billetes, pero estaba nun billete xunto, bueno, non xunto, pero que houve dous billetes solamente onde había dúas mulleres, unha era a Raíña Isabel a Católica e outra a Rosalía de Castro. Que importante, verdade? A ver se... Mima. E viviu en tantas casas a pobre muller, verdad? Parecía que era unha muller que andaba sempre dun lado para outro. A que sí? Contoume a miña amiga Elvira que ali en Lestrobe, porque a miña amiga Elvira é de Lestrobe, había unha casa na que viviu Rosalía, que lle chamaban a Casa Grande. En esa casa había un madroño, bueno, que estaba cortado, e parece ser que a Rosalía gustaballe moito sentar nese madroño á sombra de outra árbore que tiñan nese xardín. E contaba a miña Elvira, o meu avó sempre me levaba por aí e sempre me contaba que Rosalía se sentaba aquí á sombra desta árbore e aí lle gustaba escribir. Escribiu o seu primeiro libro con 19 anos. E aos 21 casou. Sabedes que con 21 anos tuvo que pedirle permiso a súa nai para poder casar? Hoxe xa non pasa eso. Que pena, verdad? Porque se pasase, non casaba. Ou non casaba, e non cases, non cases. Pero aquela, bueno, pois Manuel dixo que casou con Manuel Murguía. Que Manuel Murguía era moito máis pequeniño que Rosalía, sabía ele? Creo que medía 1,30 m. Por eso levaba así eses sombreiros de copa. Non sei eu que namorada estaría Rosalía de Manuel ou Manuel de Rosalía. Manolo e Rosalía. Pero Manolo apoiouna moito a hora de escribir. E non me extraña nada, porque Rosalía foi unha revolucionaria, non? Ai, se fósemos así de revolucionarias hoxe. Pero de hoxe vin tantas nenas aquí. Algún neno tamén, un neno, solamente un neno. Dous. Isto é símbolo de algo, Porque no tempo de Rosalía, as mulleres non firmaban os seus libros. Cando unha muller escribía un libro, moitas veces firmaba co nome dun home. Por exemplo, mira, de Fernán Caballero, que se chamaba Cecilia. Que vos parece? Era un pouco triste, non? Ser unha muller e non poder firmar o teu propio libro. Verdade? Pero Rosalía dixo, no, libre o meu corazón, libre a miña alma, libre o meu pensamento. Cuidado, que se casou con Manolo, pero o ano que se casou con Manolo foi cando escribiu isto. Eu tamén penso que algo lle quería decir. Manolo, que eu son libre, vale? E dixolle Manolo, bueno, sí, es libre para escribir, ele tamén quería ser libre para escribir. E ese Cantares Gallegos, pois foi super importante. Pero bueno, non vos vou falar máis de Rosalía, vou vos contar un último contiño pequeniño, vale? E este é, vou contar por unha cousa, porque é un conto pequeniño, que é moi fácil que vos quededes con el na cabeza e que é moi fácil que os contedes, porque os contos só viven se os contamos, vale? É rapidísimo. Había unha vez un corvo que estaba cerca dunha praia, e veu unha gaivota e dixolle, corvo, por favor, non te achegues ao mar, porque hai un polvo que te pode papar. E dixo o corvo, ben, non sei. Pero ainda así, aquel corvo, que era moi imprudente, seguiu camiñando, a que puxo os pés na area seca da praia e volveu a gaviota, corvo, por favor, que non te achegues ao mar, que hai un polvo que te pode papar. E dixo o corvo, ben, non sei. E ainda así aquel corvo, que era moi imprudente, seguiu camiñando, ata que puxo os pés encima da area mollada da praia. E volveu a gaviota e dixo, corvo, por favor, non te achegues ao mar, que hai un polvo que te pode papar. E dixo o corvo, ben, non sei. E ainda así, aquel corvo, que era moi imprudente, seguiu camiñando, ata que puxo os pés na auga do mar. E unha vez que estaba no mar, apareceu por ali. Corvo,
Eu non son un polvo, son unha polviña. E dixo o corvo, ben, non sei, corvo, gustasme moito, e quero darche unha aperta. E dixo o corvo, ben, non sei. E a polviña, con un dos seus tentáculos, agarrou o corvo forte, forte, forte. E mirou pa ele e dixo, corvo, teño moita fame e vouste comer. E dixo o corvo, ben, non sei. E a polviña, e colorín colorado, este conta. Me dejo esto aquí entonces para ponerlo más adelante. Ahí. Está. Bueno, o xurado xa deliberou, está o reparto dos premios, entonces imos chamar pouco a pouco aos premiados e a xente que vai entregar, profesorado, os concelleiros, vale? Concelleiras, neste caso. Ben, miren aquí xa con eso. José Antonio, xa podes seguir dicindo ti a... para ali. Moi ben, xa temos a deliberación do xurado, entón vamos a entregar os premios no orden do recitado, vale? Empezamos por cuarto, entregan os premios, che diño aquí a María Chuleta. É igual. Empezamos con Mónica, si che parece, Mónica, que é profe de Colexio Ponte dos Brozos. E vai entregar o cuarto finalista a Noa Mouzo. Terceiro finalista de cuarto, Iago. Vai a entregar o segundo e primeiro de cuarto, Laura, vale? Que é profe tamén. Beatriz. E o premio é para Flavia.
Iago Trillo é o primeiro de cuarto. Amelia. Ahora, entregan os profes de Galán. Amelia, en primeiro lugar. Vamos co nivel de quinto. E o cuarto finalista é para Paula García. Ese. O terceiro para Daniela Pascual. Entrega o segundo e primeiro premio, tamén profe de Galán, Sandra. Segundo premio para Paula Camaño, que, bueno, está representada. Por Kira. Vamos co primeiro de quinto, que é para... esta letra... A ver, aquí, Lili, vamos a axudar. Ira Martín. Outra vamos cos premios de sexto. Neste caso axúdanos a concelleira María a entregar o finalista e o terceiro. María, concelleira de Cultura, porque despois temos a Fina, concelleira de Menores. E o cuarto finalista é para Asia. Terceiro finalista para Emma Antelo. Gracias, María. Ainda queda o premio gordo. Entrega o segundo de sexto é para Laura Fernández. E o primeiro, xa non é sorpresa, para Jimena Mira. E agora, silencio absoluto porque falta o premio gordo. Subes un momentiño, María, de moita responsabilidade. A ver, leti aquí, A ver, que leo aí?
Era. Primeirísimo, pon, con acento aí, primeirísimo. As emocións, Jimena Mira. Despide, José Luis, vende. Ahora, si todos os premiados vinde para aquí, facemos unha foto de toda a xente que participou, de grupo, quedaron os concelleiros e demais, sí. E os xurados tamén. E os profes.